Vamos facer unha pequena introducción, vale? Colás e Carmiña son dous velliños moi pobres, que levan xuntos toda a vida. Lévanse moi ben e quérense moito. Sempre aceptan un o que di o outro, aínda que isto supoña unha perda para a súa pobre economía. Imos velo. Por favor, un forte aplauso. Contesta todo. Hola, vagaliña. Tantos cambios de todo o bebé casado. O bebé unha cerveciña con Severina. ¿Dónde vais? Hola, dinero e negocios dobles. Dixen, unha cruz é logo que negociar. Como non se pode saber. Cambia o cabalo por unha vaca. E a vaca por unha ovelha. Estás todo. É onde che vai a ovelha. Cambina por unha coelha. Pero aquí non levas unha galiña. Si, é que a coelha camina por unha galiña. Agora sí que digo eu que estás todo de remate. Por certo, que ten ese saco? É logo que me darías por este saco. O que teño, a galiña. Ai, ó, se tu estás contento, eu ainda máis. Ai, que teñas contento con esa Carmiña. O personal é unha boa zurra. E por que me vai zurrar? E ainda preguntas, tú do cabalo que tiñas, quedáchete con saco de máis podes, que non valen para nada. Isto te la ti. A miña Carmiña con isto, vai unha marcelada. Sí, é botaralla aos carros. É para xorar un barato. Bueno, xa veremos. A mí non me gustaría saber, xa te podes preparar. Pero que dis? Non coñeces a miña Carmiña? Cando chego, dará un tipo de exame. Pero veño sempre estar aquí. Sí, che dicir eso, facemos unha aposta. Veña xa, que apostades? Todos os cartos que gañamos
Ai, Carminha. Ora, Carminha, ora, colas. Bueno, xa fixo un cambio. Si, ti és pensado no que fala. Verá, vou te contar. Cambié o cabalo por unha vaca, e a vaca por unha oveja. Ai, que ben! Cando o rapero se che bater uns calcetines. Si, pero despois cambié a oveja por unha oveja, e a oveja por unha galiña. Ai, que ben! E vostede ovos todos os días. Si, pero despois cambié a galiña por este saco de mandar por concho. Agora sí que che vou dar un pico. Que me vou a meterlo. E agora vou facer mermelada ata dar a vitiña. Es que señores pensaron que me iba a esturrar con os meus cambios. É porque te iba a reñir. Estou tan contenta que os meus tamén estamos contentos de veros tan feliz. Tomando os cartos de aposta. E pero celebrar logo. Agora vai estar o palo. Eu chorei o domingo